Está contento? Bueno, a Non sei. valoración por parte miña, efectivamente, eu estou satisfeito, evidentemente, da responsabilidade que supón dirixir unha entidade provincial, unha entidade que abarca toda esta enorme provincia, esta provincia moi dispersa. A verdade é que, bueno, creo que o resultado é bo. Eu creo que boa parte dos obxectivos que nos marcábamos naquela toma de posesión, onde falábamos de ter o despacho máis grande do mundo, que era toda a provincia, en definitiva estar no territorio, creo que se cumple, facer algún tipo de tratamento específico como foi nesta comarca é algo absolutamente novedoso e creo que é altamente fructífero para a comarca. Eu creo que as pruebas nos remitimos, nos conocemos todos, traballamos con facilidade, facer de seguimento dos temas que levamos aquí. Creo que vos mismos podedes darvos conta de que hai esa continuidade, ese seguimento, esa cercanía. Evidentemente os alcaldes teñen unha posibilidade de cercanía que tamén teñen Ourense, pero aquí a teñen moi fácil, que cada mes e medio, 2 meses como moito, aquí estamos e, por lo tanto, recibimos a todos, temos reunións con todos, e a verdade é que creo que é altamente satisfactorio, desde logo, para a comarca. E logo, en términos xerales, eu creo que se fixo algo que xustifica o meu modo de ver, desde logo, un mandato, e é o cambio de financiación dos concellos, non? O cambio da financiación dos concellos. A Diputación de Ourense, iso conleva varias cuestións. En primeiro lugar, un reparto equitativo dos fondos, un reparto fixado con criterios obxectivos que beneficia a todos os concellos por igual, porque os criterios son iguales para todo o mundo e que nos permite non solamente ter máis fondos, sino que, ademais de ter máis fondos, telos cunha claridade absoluta, é dicir, un de xaneiro sabe o que ten, o cual, cando fai os seus orzamentos, pode contar xa se ten 200.000, 300.000 do plan Cooperou, sin persuicio das modificacións que se fagan, e iso lo metemos directamente nos orzamentos, e además con unha liberdade grande que nos permite, pois eso, planificar co tempo para executar durante todo o ano, adaptar as nosas necesidades, porque xa digo, son flexibles, pode ir desde gasto corrente a deuda hasta todo inversións. Creo que é, sin dúbida ninguna, o gran logro aquí deste mandato que pasa unido ao aumento de fondos para os concellos. Quero dicir que os concellos pasamos digo pasamos, porque eu tamén son alcalde, pasamos de ter 31 millóns de euros de inversión, alrededor de 31 millóns de inversión, e neste momento, sin terminar a legislatura, estamos en 105. Por iso falaba de triplicar, de cuadriplicar, e en algún caso multiplicar hasta por 10, dependendo do punto de partida que tiña, que non en todos eran igual. Entón, eu creo que iso xa é o aspecto máis importante. E logo, obviamente, hai áreas nas que eu me encontro especialmente satisfeito, eu e o meu equipo, porque evidentemente estou estruturado un equipo, donde, sin dúbida ninguna, entendo que o cambio tamén foi moi importante. Pois na materia cultural creo que levamos feito moitísimo mantemento da cultura, porque, sobre todo, tendo en conta que a situación na que se atopa, eu sei que Ourense a usted lle queda lexos a capital, pero, por exemplo, a capital, pois, en materia de cultura, é un páramo cultural, e gracias a que a Diputación ha sido apostando por programas culturales e por accións culturais, pois, eso notouse menos. Por suposto, a provincia beneficiouse como se viña beneficiando, creo que tamén con incremento de fondos tamén máis. Moi importante o ámbito deportivo, onde se teñen desenvolvido accións nese ámbito tamén deportivo dunha maneira moi clara, pois con moitas obras en infraestructuras. Hoxe mesmo falamos da posibilidade da firma dun convenio, dun inmediato convenio co Concello de Vilamartín para adecuar o campo do Córgomo, e podíamos falar de moitas cousas, a multiplicación da inversión nas estradas provinciais, e despois o apoio a aspectos estratégicos. Eu estou falando aí do regadío da Limia, estou falando da construcción de 16 residencias ou centros de maiores en relación ca Xunta, sendo a provincia máis beneficiada, conseguindo un total de prácticamente 18 millóns de euros de inversión, e 500 novas plazas para maiores, sendo as provincias mellor preparadas para o envellecemento, e podemos así seguir falando de moitas cuestións, en definitiva, que somos a Diputación que máis convenios ten ca Xunta en materia de prevención
prevención de incendios, en materia de servicios sociais, e, bueno, eu creo que o balance é positivo, o meu modo de ver, claro, evidentemente é o meu modo de ver e o fundamento das afirmacións, entre outras, que acabo de facer así a bote pronto e a bola pluma, pero creo que sin dúda ninguna é un balance positivo e bueno, terán que valorar, por suposto, en primeiro lugar, os responsables desta relación. Tamén non me olvidei, senón non comentei tamén un aspecto moi importante, a atención que tivemos en servicios sociais, onde con entidades sociais llegamos hasta un 70% o orzamento destinado a estas entidades sociais, de xeito que chega a prácticamente executar todos os seus orzamentos. E tamén outro aspecto moi importante, que é, nos fixamos tamén na moitísimo actividade económica da provincia, porque demandamos, evidentemente, inversións estratégicas en parques empresariales, en polígonos industriais, en definitiva, en crear emprego e riqueza. Demandamos infraestructuras claves como a estación de mercadorías de Ourense, en San Cibrao, que creo que é absolutamente estratégica para o desenvolvemento da provincia. Bueno, eu creo que a Diputación, e remato con unha frase que utilizo moitas veces, para nadie creo que foi un problema ou está sendo un problema, e para moitos está sendo unha solución. Eso creo que é o que, en definitiva, buscamos. Axudar, pois que non se chega rapidamente á Bouza, pois vai a Diputación. Que non se chega ao vertedoiro da rúa, pois vai a Diputación. E, ao final, pois a Diputación chega aí, axuda aos concellos, e creo que, xa digo, o balance é positivo. E, concretamente, remato un guiño a esta comarca, porque eu me sinto especialmente cómodo, na primeira visita que tiven aquí, pois eu creo que cumprimos. Algún pensaba que dicía que íbamos vir aquí, non íbamos a volver máis, ou que íbamos a volver para as festas, a felicitar as festas. Demostramos que temos palabra, demostramos que, ademais, que temos feitos, e aquí pasou, ou está pasando, non solamente, creo que a interlocución que temos con vostedes, e a familiaridade que temos con vostedes, é a mesma que temos cas entidades, é a mesma que temos, por suposto, cos concellos, e iso é produto desa relación continuada e dese escoitar e tratar de cumplir.